Monte San Roque, que concretamente é visita obrigada. 300 metros sobre o nivel do mar, onde se pode ver a ensanada do río Landro e se pode ver todo o horizonte de Viveiro. Hai unha serie de oferta natural que é inconcebible. Temos a senda dos Muiños, a do eucalipto máis grande de Europa, pero eu invitaríao a que visitara o Pozo da Ferida, que é único, único. O noso casco histórico, onde se pode ver as portas da antigua muralla, Con as súas dúas iglesias, a de Santa María do Campo e San Francisco. que é pois onde salen a maioría das imaxes da nosa Semana Santa, declarada de interés turístico internacional. Temos unha Semana Santa única e sentida. Se pode ver o Porto de Celeiro, que é un dos portos máis importantes do norte de España. Coa súa singladura e montaxe que tamén é atractivo para ver. E logo disfrutar un pouco da nosa gastronomía tamén e da nosa xente. Hai grandes establecimentos na Mariña que poñan a Lugo no mapa. Vivir o mellor do mundo inteiro. O mellor de Viveiro, sin duda, é a xente. A xente. É a xente. A xente.